Os primeiros habitantes de Galicia foron os castrexos, pero non sabemos en que idioma falaban porque naqueles tempos non se escribía. Pero hoxe sabemos que a orixe do galego é o latín, que chegou á nosa terra coa invasión do territorio polos romanos. O latín que dá a orixe ao galego é o latín vulgar, é o que falaban os soldados. Aínda que o galego hai tamén restos de outras linguas que chegaron ao noso territorio antes dos romanos. Por exemplo, os suevos, que era un pobo xermánico que fundou un reino en Galicia. Por exemplo, espeto ou roubar son palabras procedentes do suevo. O galego tamén se fala en Asturias e León porque estes lugares formaban parte do Reino de Galicia, igual que Portugal, que xunto con Galicia era unha unidade ata o século XII, no que se formou un reino independente. Por iso, o galego e o portugués son linguas irmáns. Na Idade Media, o galego era a lingua que falaba todo o mundo, nas vilas, nas aldeas, e o propio rei Alfonso X, o sabio de Castela, escribía en galego. Na Idade Media, o galego era a lingua. Pero no século XV, o galego empeza a perder importancia porque outro imperio invade Galicia. Desta volta son a raíña Sabela de Castela e o rei Fernando de Aragón, que ademais de ampliar os seus dominios por todo o territorio da península, chegaron ata as novas Indias da man de Cristóbo Colón. Con estes novos reis é obrigatorio falar e escribir, así que o que queira ascender socialmente tiña que falar e escribir en castelán. Os labregos e a xente do pobo seguía a falar galego. Isto é que se deu en chamar diglosia. O pobo fala entre sí galego cos señoritos galego e cos señoritos castelán. Neste tempo de pobreza, os galegos tiñan que marchar a traballar fora, a Castela sobre todo. Comenzaron a emigrar e buscar traballo fora. Ali tratábanos mal e así naceu o alcume de Paio, ou tamén conocido por Paio. Porque moitos galegos daquel tempo se chamaban así. Paio era un nome moi frecuente e cando os labregos galegos ían segar a Castela, os castelans chamábanlles Paio a todos os galegos. Este nome pasou a ser un insulto e así xa ninguén máis lle puso aos seus fillos Paio. Os galegos comenzan a ter vergoña de todo o que fose galego atada da lingua. Pero no século XVIII, Galicia sae da crise económica gracias ás patacas e o millo que chegan de América. E se dan ben a nosa terra, xa que non é necesario marchar a Castela. Así que a xente volve a falar en galego e algunhas persoas cultas comecen tamén a escribir en galego. Aínda existía unha importante barreira nas escolas dábase clase en castelán e latín. Si que os nenos falaban en galego na casa e o castelán na escola. O galego non se consideraba un idioma, senón un dialecto do castelán, un castelán mal falado. No século XIX, o galego volve aos libros grazas a Rosalía, Pondal, Curros e outros autores. No século XIX, o galeguismo xorde aquí o galeguismo, un movemento intelectual e político que defende Galicia e o seu idioma. Denomínase o Rexurdimento. Así todo o pobo falaba galego, pero os comerciantes, abogados, etc. falaban en castelán. E ademais, o goberno de España imponía o castelán nas escolas. De feito, castigaban os mestres por falar en galego na escola. Cando lemos algo de Rosalía ou de outros autores, dese tempo temos que pensar que escribían segundo falaban nas súas vilas, porque non había diccionarios de galego. En 1931 proclámase a Segunda República en España e os galeguistas, que eran eses intelectuais nacionalistas que defendían Galicia como unha nación, xuntáronse para facer un Estatuto de Galicia no ano 1936.
o golpe de estado en xeral, Franco acabou con todo, outra vez, e o castelán volve a ser o único idioma de España. Os defensores do galego teñen que marchar desterrados, do contrario, son fusilados. Os que marcharon traballan dende cidades americanas e seguen publicando libros en galego, no Exilio. O galego convértese nunha lingua clandestina en Galicia. Isto continuou así ata os últimos anos da dictadura e cando reaparece pouco a pouco e se pon de moda entre a xente que desexa a liberdade e o fin do dictador. Despois da morte de Franco, elabórase unha constitución e tamén un estatuto de autonomía, por fin, un estatuto de autonomía. Por fin, o galego é recoñecido como a lingua propia de Galicia. E ata hoxe o galego loitou e pasou bos e malos momentos. E sobreviviu ata hoxe, e de agora en diante de nos depende que siga vivo.